Hola, benvidos a miña canle. Hoxe quero falar das cousas que escollemos. Sí, porque moitas veces deixámonos influenciar por las nosas amigas ou nosos amigos. Seguimos a corrente e deixámonos levar. Pero iso non presta. Sinto que teño superpoderes, cando decido, cando escollo. A ti non che pasa. Por iso, hoxe decidín dedicarle este vídeo a 5 cousas que escollo. Porque moitas veces escoller é difícil. Máis difícil con Minecraft. Aprendíme a xogar coñecendo moi ben os videoxogos e aprendíme a tomar decisións coñecéndome moi ben a min mesma. Este é o meu top 5 de leccións. Número 1. Eu. Sí, o primeiro que escollo é a min mesma. Xa sabedes, o primeiro que escollemos nun videoxogo é ese personaxe coa que imos a xogar. Pois a nosa vida é igual. Somos o personaxe principal, así que tenemos que coñecérmonos. Eu coñezo os meus defectos. Son unha impaciente. Pero tamén as miñas virtudes. Acéptoas porque me fan única. I'm the only one. Se sou única, tengo que ter moito cuidado comigo. Por iso, elección número 2. Elixir cousas que me fagan ben. Como que? Rir, descansar, dicir o que sento. Agora estou moi contenta. Gústame ler, bailar, subir vídeos, os meus colegas. Escoitarme, a pizza de atún da miña nai, I love it, o baloncesto, o cine, coñecer xente. E para tener todo isto, é moi importante a elección número 3. Dicir que non. Non, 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 non. Para poder dicir que sí ao que sí me gusta. Non me gustan as hamburguesas. Non me gusta a tele. Non me gusta mentir. Non me gusta o ruido. Non me gusta que me agonía. O meu grupo de colegas ás veces agoníanme, sobre todo cando saímos. Bebe unha copa de alcohol, que non pasa nada. Fuma, que estás máis atractiva. Xa, que fumas 3 cigarros e colles un atractivo con ese cheiro. E faite máis maior. Xa, os rapaces saies barba despois da primeira calada. Dicir que non tamén é difícil, pero séntese tamén. E a min gústame saber de todo. Así, é máis doado dicir que non cando me propoñen cousas que non me gustan. Por iso, a miña elección número 4 é informarme, porque así sei o que é bo para min. Chegamos ao número 5. Escóllote a ti. Sí, escollo vos a cada un de vos, porque tamén sodes persoas únicas e diferentes. Nunca dicen estas cousas nos meus vídeos, pero creo que é importante partillarlo. Agora despídome. Como vos digo sempre, sé ti mesma, sé auténtico. Deica.